O Atlético Chantada é o equipo en mellor forma da comarca. Só fai falla con mirar a táboa e ver que despois de impoñerse o Paradela esta fin de semana xa lidera en solitario a clasificación despois do empate do Garabolo na casa do Sober. Os de José Ángel tiveron que remontar o 0-1 co que se adiantou o Paradela na primeira metade, unha parte que dominaron os visitantes. A primeira parte non foi moi boa po Atlético Chantada, non dábamos combinado ben. O equipo que íamos diante pois sorprendenos un pouco, tocaba moi ben o balón, dicir que a primeira parte foi do Paradela. A raíz deso marcaronos un gran gol, Vítor non pudo facer nada, pero bueno, na segunda parte salimos motivados, falamos no vestuario, posibles problemas e tal, salimos decididos a que tiñamos que ir polo partido, que non nos valía nin o empate nin nada. Así foi, fixemos boas xugadas, empezamos a tratar de tocar ben o balón, movelo dun lado ao outro e ao final conseguimos pois o primer gol. A raíz de aí fomos para arriba, puxemos 3 atrás, queríamos os 3 puntos e faltando 5 minutos para acabar o encontro, pois demos marcado 2-1. Un resultado que se festexa no equipo por 2 motivos. Sumáronse os 3 puntos e o Garabolo cedeu polo que Atlético Chantada xa marca unha distancia de 2 puntos. Non contábamos que perder o Garabolos, xogaba contra o Sober, que vai máis ou menos hacia baixo, pero empatoulle o Garabolos e gracias a iso pois timos 2 puntos de ventaxa. Unha vantaxe que cada vez vai ser máis difícil de conservar, xa que a partir de agora o Atlético Chantada convértese na diana de todos os equipos da categoría. Cada vez custanos máis ganar, porque os equipos veñen ao máximo, chega o líder e queren ganar a tope, cada vez está nos custando máis e tímonos que espabilar moito máis. Xa che digo, este partido costounos muchísimo, pero seguimos traballando, seguimos entrenando estes 3 días, e este fin de semana volvemos xogar no Sangoñedo contra o Sober e temos que lograr os 3 puntos como sea. O Atlético Chantada leva 23 puntos en 10 xornadas, gañou 7 partidos, empatou 2 e tan só perdeu 1. Tamén é o máximo goleador con 23 goles marcados e tan só 8 encaixados. Pola súa banda, ese de Chantada tan só puido sacar un empate co Carral onte no Sangoñedo. Adiantouse a SD por medio de Cadete no minuto 21. Os de Óscar Méndez foron superiores pero non sentenciaron e no minuto 84 empataron os visitantes. O Taboada perdeu o seu encontro na casa contra o Páramo por 2-0 e seguen no posto 15º, mentres que os chantadinos ocupan o 17º. Mal comezo de liga para os equipos da comarca en preferente, que nesta xornada xogaban con equipos que están na mesma posición que eles. Perdeuse unha boa oportunidade de saír dos postos baixos da clasificación. Moi boa, moi boa.